tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Seguimos a falar cos membros da Corporación Municipal de Santiago. Oxe, acompáñanos o voceiro do PP, Agustín Hernández. Agustín, benvido unha vez máis. Moi boas. Hola, que hai, que tal? E como estivamos a facer estes días, tanto co paso de Rubén Cela como de Paco Reyes, eh, analizamos un pouco que foron as últimas xuntanzas mantidas polo alcalde nos últimos días. Imos comezar por esa reunión co rei de España que se mantivo na Zarzuela, en Madrid, unha reunión na que se trataba un pouco de, de impulsar que se volva a reunir o Real Padroado de Santiago, que non fai dende o 2003, unha reunión que posibilitaría que se puxera en marcha un plan de investimentos máis alá do que son os orzamentos ordinarios do consorcio. Recordamos que no consorcio están implicados o Estado, a Xunta e o Concello. En principio, pois, canto máis cantidade económica, mellor para Santiago. Non sei que lle parece a vostedes esa reunión. Martiño Noriaga dicía sair con optimismo. Non sei se vostede a veu con tanto optimismo. Bueno, pues a verdade é que Foi unha reunión certamente precipitada, non? De acordo coas informacións do propio alcalde, en primeiro lugar, pois interpretaron que era unha xuntanza privada, cosa curiosa, puesto que eh o presidente do consorcio, o alcalde na súa condición de presidente do consorcio tiña solicitada esta entrevista antes en de fai moito tempo, tiñamos coñecemento da mesma no comité executivo do consorcio, puesto que é evidente que é necesario e imprescindible que rachemos con esa inercia de non eh, convocar ese real padroado. Eh, lembro que na preparación do anterior ano santo 2010 eh os gobernos socialistas de Madrid non consideraron pertinente a xuntanza do Real Padroado que non se eh pois convocou dende de ano 2003. Por tanto é necesario que o rei como persoa que eh, preside ese órgano colexiado pois tibera coñecemento das necesidades e vontade de convocar ese real padroado. O ano pasado, con motivo de que o goberno non tibera orzamentos, era complicado. Uh -huh. eh, bueno, foi convocado o alcalde, a partir disso, o objetivo da xuntanza era trasladar a máxima autoridade da nación a necesidade de celebración desa xuntanza. Obviamente, parece ser que por parte da súa máis estade, pois, eh, de, o alcalde obtivo unha receptividade pois, notable, e, polo tanto, temos que valorar positivamente a celebración desa xuntanza. Non? A partir disso, eh, creo que nesa, digamos, precipitación da xuntanza, eh, sinceramente, penso que o alcalde improvisou en exceso. Non existe unha planificación consensuada para os vindeiros anos no ámbito do consorcio, no tenemos una planificación falada entre las diferentes eh, administraciones pertenecientes a ese, a ese órgano colegiado, y eh, por lo tanto creo que no dejó de ser una improvisación perigosa trasladar cantidades, trasladar previsiones, trasladar expectativas, puesto que por una banda igual quedan curtas, o por otra banda serán una, eh, digamos, un excesivo optimismo. Es ¿no? evidente que el eh, trabajo ahora... Eh, é necesario facelo no ámbito das administracións, do goberno de España, da xunta de Galicia, o propio Concello ten que facer unha reflexión o respecto dos esforzos que significarían nas arcas municipais, na facenda local, pois o incremento desas aportacións. Obviamente, hai que facer moito traballo de xestión, de reunións, de preparar un documento competente, coherente, eh, consensuado para esa xuntanza, o máis asiña posible, hoxe mesmo celebramos unha xuntanza do Comité Executivo do Consorcio, pois analizamos por primeira vez un documento que pois aborda diferentes ámbitos para desenvolver ao longo dos, vindeiros anos cara a eses sacobeos. Algúns deses, desas liñas de actuación nos consideramos que son lóxicas, que son razonables, que obedecen a compromisos do pasado, compromisos consolidados do propio consorcio, a Real Filarmonía, a millora do que é o patrimonio histórico da nosa cidade, a integración dos camiños de Santiago, cuestión na que está traballando a Xunta de Galicia, pero obviamente tamén hai cuestións que é necesario consensuar, que é necesario pechar, eh, concretar un documento, a partir de ese documento concretar as necesidades financeiras, a partir de esas necesidades financeiras determinar as aportacións das diferentes administracións, incluso as posibilidades de colaboración do sector privado, e ter un documento consensuado para presentar ao real padroado cando se celebre e poder concretar unha eh, digamos, eh, un plan de actuación de aquí os vindeiros anos santos polo tanto, eh, o, o camiño comeza agora, o traballo comeza agora, agardo que o alcalde este a altura das circunstancias para liderar ese, ese camiño e ese percorrido cara a cadar o millor ano santo xacobeo 2021 que sexa posible, non? pois pues 2021 o seguinte que sería no 2026, así que xa estaría aí todo encamiñado de cara aos dous eh, xacobeos. Falaba te tamén esta semana mmm desa reunión previa que houve unha xunta de voceiros, unha reunión previa cos partidos da oposición por parte do alcalde antes de de asistir a esa reunión co rei, algo que non sucedeu cando se reuniu co presidente da xunta e non lle sentou de todo ben. Bueno, a ¿Consideran que, positivo que reunirse antes de que a, o alcalde vaya a esa xunta? A verdade é que, bueno, é certo que o alcalde chamou os portavoces o propio Benres unha vez que xa era pública a confirmación da entrevista mm. co rei de España. Eu mesmo, cando eh, falei con él, pois trasladei a necesidade de, de convocar alo menos unha xunta de voceiros o LUNS, eh, así o fixo o alcalde, Por lo tanto, é certo que neste caso, pois alo menos tivemos eh, de xeito fraccionado, de xeito parcial, alguna información antes da celebración da xuntaza co É certo que pois era non foi a documentación definitivamente presentada, tamén entendemos que a precipitación lóxicamente impedía contar con coa documentación elaborada en tempo e forma o propio Luns, por lo tanto agora toca iniciar ese traballo. A verdade é que aínda agardamos coñecer eh, que documentación levou eh, o alcalde ao presidente da Xunta. É curioso que non traslade esa documentación aos voceiros, que non traslade pois as demandas que trasladou o propio presidente da Xunta, non sei se si como consecuencia de que esa documentación pois non é suficientemente consistente nin competente, non? A realidade é que eh, o titular, a diagnose de esa entrevista do alcalde de Santiago co presidente da Xunta eh, pode resumirse no seguinte titular: eh, o alcalde de Santiago eh, tivo unha xuntanza co señor Noriega o pasado Benres, porque home, é curioso que o teórico alcalde da cidade solicitara tres infraestructuras ao presidente da xunta e que o presidente da xunta tibera eh, na súa cabeza, na súa programación, eh, na súa acción de goberno, 15 infraestructuras para a nosa cidade. Non? A verdade é que eu uh, que tiven competencias en materia de infraestructura na xunta de Galicia, tanto como director de obras públicas como conselleiro, o normal, cando recibía un alcalde, e que o alcalde pedira pois, unha chea de actuacións, moitísimas, eh, pois baixo a premisa de que bueno, vou pedir para logo despois obter alo menos alguna delas. Non? É curioso que o alcalde non fora suficientemente ambicioso co presidente da xunta. Non? É curioso que non falara de vivenda, según teño entendido. Alo menos non temos noticias ao respecto. Non? É curioso non? que con postela aberta que pois, estivo durante meses e antes na oposición, nos movimentos en contra dos desafizamentos, por exemplo, pois agora esquenza esas cuestións, non? É curioso, non? Que o alcalde centrara as súas demandas en tres infraestructuras nas que xa está traballando a Xunta de Galicia e non falara de outras cuestións que foron concretadas polo propio presidente, pero bueno, eso é eh, a diagnose do que aconteceu, eu alo menos agardo eh, que o Concello agora pois faga a súa parte do traballo para eh, permitir que o resto das administracións poidan desenvolver as infraestructuras eh, pendentes e eh, comprometidas. ¿no? Estou falar, a falar, por exemplo, da, da Estación Intermodal, ¿no? mm. onde o Concello que eu saiba non fixo nada para acadar a disponibilidade dos terreos, non fixo nada para concretar o deseño do vial Clara Campoamor, agas, pois, lanzar alguna idea peregrina ao respecto da necesidade de humanizar ese vial, estaba en humanizar o vial, Pero hay que analizar el número de vehículos que van a acceder a estación de buses cuando esté en ese, en ese emplazamiento y el número de vehículos que accederán a propia estación de tren cuando esté funcionando a alta velocidad de a propia estación intermodal, ¿no? Por lo tanto, o Consejo tienen que aplicarse, no día a día, tiene que trabajar en su ámbito de, de competencial para estar a altura y permitir, pues, que Asunta de Galicia pueda hacer realidad la nueva Facultad de Medicina, a estación intermodal, la nueva depuradora. o novo edificio administrativo de San Caetano, etc., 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 a integración dos camiños de Santiago na nosa cidade, que son moitas as actuacións comprometidas pola xunta e moitas as actuacións que están en marcha por parte da xunta de Galicia e que o único que requieren do Concello é que faga os seus deberes nos seus ámbitos competenciais, por exemplo, tamén no ámbito urbanístico, facilitar eh, pois a construcción desa residencia para a terceira idade que ten comprometida a Xunta de Galicia en o barrio das Fontiñas e que vai incrementar ese número importante de prazas para maiores coas que contamos xa na nosa cidade, non? Bueno, pois tiraba de ironía neste caso Agustín Hernández para vir a dicir que o presidente da xunta actúa como alcalde de, de Santiago eso é o que lle parecía nesa reunión. Despois de analizar estas dúas xuntanzas de, de Martiño Noriega, tanto co rei de España como co presidente da xunta eu preguntolle se cree que o equipo de Martiño Noriega, en particular o alcalde, mm, se si estionan ben este tipo de, de xuntanzas se pensa que son vos negociadores. Bueno, o alcalde ten a foto. Eh, agora ten que poñer o traballo. A verdade é que os antecedentes non son favorables, pero bueno, agardo que a lo menos agora pois este a altura do que require a cidade, non? Digo que non son favorables dende o momento en que temos exemplos de do caos de, de Compostela aberta na xestión da, da vida cotía, os comedores escolares, eh, Montero Ríos, Vista Alegre, bueno, non vou seguir lembrando, pero temos pois, moitísimos ámbitos onde Compostela Berta demostra no día a día que non é capaz de xestionar a cidade a altura do que require a capital, a capital de Galicia. Na entrevista que, que lle fixemos a Rubén Cela, ele apuntaba unha cuestión, pensaba o voceiro do BNG, ou pensa que Santiago perdeu peso político cando a cidade ten que ir a este tipo de xuntanzas e negociar para atraer o, o mellor ou os mellores proxectos para Santiago. Vostede pensa que se perdeu peso político nese sentido? O, o, penso que o que é evidente que a cidade perdeu presenza, e perdeu categoría dende que está Compostela Aberta no goberno. Compostela Aberta adoita levar todo o ámbito da confrontación política e eh, eh, Eso non é así. Compostela Aberta ten a obriga de xestionar a cidade porque goberna en minoría, é certo, e a partir diso ten que pois, tentar petar nas portas aceitadas, buscar os acordos necesarios, e, xestionar os recursos adicionais que poidan vir para cara a nosa cidade e nese nese traballo Compostela aberta non está a altura. Temos exemplos de negociacións nefastas para os intereses da cidade. Non é de recibo que o alcalde aceptara limitar eh, o número de viaxeiros eh, para eh, que o Ministerio de Fomento comprometera a estación intermodal. Lóxicamente, o Ministerio de Fomento que ten moitísimas estacións ao longo de todo o estado español, pois tenta eh, pois minorar os impactos orzamentarios dos seus compromisos. Obviamente se si un alcalde acepta sin pedir ninguna explicación, sin eh, pedir nin eh, preguntar ao respecto de cando eh, está previsto acabar ese número de viaxeiros. O señor Noriega aceptou que a estación eh, intermodal de Santiago non sexa a realidade ata cando un número de viaxeiros que semella que non será doado a alcanzar, pois eh, lógicamente está eh, aceptando unha negociación presudicial para a cidade. E o que aconteceu eh, no seu día na estación intermodal é o que aconteceu no seudía pues en la negociación de otros ámbitos eh, con administración central y, y lógicamente nos ahora, pues, vemos eh, con preocupación que el señor Noriega no está a altura lo que a capital de Galicia para negociar eh, en, digamos que ante las administraciones es eh, hacer eh, ver o peso que debe de tener a capital en relación co resto das cidades. Non? Pois pues imos deixar estas xuntanzas, feita esta análise, imos con algunhas cuestións concretas da, da cidade. Neste caso, quería falarlle da Casa da Xuventude. Xa son moitas as veces que vostedes dende o PP reclamaron saber que tipo de actividades se desenvolven neste inmoble e quen xestiona esas actividades. Pois ben, Esta tarde estaba convocada unha, unha asamblea pra, polo grupo de autoxestión, como se chaman, un grupo de autoxestión matadoiro compostela. Non sei que lle parece a vostede averiguar que pasa no, nesa por... casa a través deste de, de grupo, porque vostedes no. pretendían que fora o goberno que se explicase no, as cuestións. No, nos, nos levamos moito tempo demandando ao goberno a información necesaria para coñecer que é o que está acontecendo na casa da xuventude. A verdade é que é lamentable que teñamos que asistir a esa asamblea. Agardamos que non interprete este teórico grupo de autosestión anónimo que poidan interpretar que, que o algún concelleiro, alguna persoa vinculada ao Partido Popular asista a esa asamblea libre como unha provocación. É un edificio público de acceso libre, en teoría, o que pasa é que non coñecemos quen é o propietario, quen é o eh, tenedor, o que custodia as chaves, non coñecemos cale horario, que é o que se fai, non coñecemos as condicións de salubridade, de seguridade, de habitabilidade dese de edificio. É un edificio que está certamente nun estado lamentable, é un edificio que está ocupado sectaria eh, ideolóxicamente por un grupo de persoas absolutamente anónimas, é un edificio que está fora do ámbito da rede de centros socioculturais do Concello de Santiago, E, insisto é un edificio onde o grupo maioritario da oposición e tamén o resto por certo solicitaron información uh -huh. o respecto pois do custe, da xestión do mesmo, da programación, dos diferentes detalles do de, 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 de que se está eh, realizando nel e realmente obtivemos pois unha desprezo total, no fueron respondidas a nuestras preguntas, eh, por lo tanto, lógicamente, os asistiremos con máximo respeto a esa asamblea anónima, eh, únicamente para conocer en esa asamblea anónima qué es lo que está aconteciendo, no? porque es bueno, inaudito que Compostela Berta ocupara un edificio público, eh, no dea ni una sola respuesta a oposición o respecto de lo que acontece en ese espacio público de nuestro Consejo. pues da Casa da Xuventude imos ir a, a Nave 5 da Praza de Abastos, neste caso un espazo que parece que segue a ter complicacións para encherse, para dotalo de, de contido. Son dez postos, houbo un concurso para licitar eses postos e adxudicáronse tres postos deses, dúas empresas eh, renunciaron finalmente, abreuse outro concurso, presentáronse cinco empresas, co cal Quedan moito por facer aínda, quedan postos valeiros e vostedes tamén teñen sido moi críticos con ese proceso. Que creen que que pasa coa nave 5 e con este tipo de de pregos? Por que non se acaba de de solucionar? A prepotencia de de Compostela Aberta nos eh, solicitamos nunha iniciativa plenaria que Compostela Aberta redactara uns pregos de acordo coa cooperativa da Praza que falaras cos sectores interesados para concretar o alcance o contido dos pregos en igualdade de condicións, con total transparencia, para pois, aprender e poder millorar ese, ese, eses pregos. E Compostela Aberta decidiu eh, proceder de xeito unilateral e como su liña vostede, agora o que temos é unha nave 5 valeira, está exactamente como estaba dende que se remataron as obras, fai máis de dous anos, é unha perda de oportunidades para a praza, para a cooperativa da praza, é un sobrecuste para a cooperativa que non pois, eh, conta cos recursos que poderían xerar esas actividades, é unha perda de oportunidades para as persoas que pois, compran na praza, que visitan a praza, e ese é o resumo, un primeiro concurso, sete empresas eh, eh, presentadas, tres asudicatarias, destas tres asudicatarias, dúas, eh, pois marchan porque non están de acordo coas condicións, non asinan o contrato correspondente, por tanto, temos unha única empresa, de dez casillas, unha, eh, un novo concurso, de sete, presentanse cinco, e, eh, polo tanto, pois, no millor dos casos imos contar con seis postos ocupados, bueno, a non, non probablemente antes do vindeiro verano, por lo tanto, un fiasco, un desastre, e eh, unha perda dunha oportunidade para un espazo señero da nosa cidade. Non? E rematamos con obras, Agustín, se lle parece, uh -huh. porque o Luns visitábamos con vostede a Rúa de Montero Ríos, que continúa co, coa actuación que se está a levar a cabo nesta zona, e vostede falaba de que agardaba que para vindeiros proxectos, para vindeiras obras que están pendentes, se cumpriran os prazos e os prezos. Así o dicía vostede. Pois, sí, que efectiva, nos quería decir. Efectivamente, que en Ríos o Goberno eh, pois, amplió dúas veces o, o prazo inicial, é eh, unha obra que o goberno anterior do Partido Popular deixou únicamente pendente da assinatura do contrato, pasaron dous anos case, e eh, a obra pois probablemente estea rematada xustamente cumprindo os dous primeiros anos do goberno desgoberno de Compostela Aberta. Máis prazo, é un sobrecuste de alo menos o 10%, que é eh, o sobrecuste aprobado nestes momentos, non coñecemos aínda eh o resultado da liquidación da obra. Uh -huh. O mesmo acontece en Vista Alegre, en Vista Alegre non temos data de finalización, eh a obra está manga por ombro, o barrio está levantado, parece Vietnam que tanto e gusta ao señor alcalde lembrar good morning Vietnam pola mañá, pois podería cambiar, mudar e decir good morning vista alegre, na porque nas redes sociais apuntamos para que non <laughs> Eso, se mova moito <laughs> nesas ne, ne cuestións. Bueno, en definitiva que non o so que eh, decimos que faltaría máis que Montero Ríos non fóra a quedar ben. Agarramos que quede ben. É eh, un proxecto tramitado, redactado, aprobado e polo goberno do Partido Popular que Compostela Aberta necesitou dous anos para, para rematar. Por lo tanto, como parece que Compostela Aberta vai desbloquear moitas das obras que nós tamén tiñamos proxectadas, diseñadas e incluso orzamentadas, Castrondouro, Batalla, Batalla do Clavijo, Patio de Mades, etc. etc. Bueno, pois agardamos que, eh, cando menos, se xan capaces de rematar as obras en prazo e eh, tamén en prezo. Pois aí queda esa frase, con esa frase rematamos xa, Agustín, como sempre, moitaísimas gracias. Gracias por estar a ustedes. Aquí. E nos volvemos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas a vostedes tamén por acompañarnos.